As reservas de ceas de empresas e amigos para o Nadal enchen as fins de semana. Nos menús non falta o marisco e moitos locais apostan tamén por incluir DJ. Quedan apenas 20 días para o Nadal, pero son moitos xa os que están a celebrar estas datas con reunións previas. Empresas, amizades ou familias adiántanse a estas datas e xa están a desfrutar da compañía das comidas grupais. Isto notase nos locais de hostalería e restauración da contorna que xa están inmersos nestas ceas e comidas. Nós, hasta o fin de semana anterior á Noiteboa, pois estamos tendo, a verdad, que moitísimas reservas de grupos, de peñas, de pequenas empresas. O que sí este ano, como noticia un pouquiño pois salientable ou destacable, é que a data máis forte normalmente, a que primeiro enchíamos en reservas, era o último sábado antes de Noiteboa, e, sin embargo, este ano a primeira fecha que enchimos foi a do día 13, é dicir, 2 fins de semana antes a Noiteboa. Po día 20 tamén estamos tendo reservas, todavía queda sitio, cousa que po día 13 xa non xa estaríamos completos. E apunta que os menús son variados, tanto na súa composición como no seu prezo. O que busca pois é salir, cear ben, despois un pouquiño de festa, e, bueno, nós pois podemos ofrecerlle todo nesa mesma xornada, non? Nun precio cerrado, que pois están entre 40, 50 ou algún menú, pois, oi, alguén que quere facer máis específico, temos algún menú tamén contratado en torno a 60, 65 euros, pero os máis habituales son os de 45, entre 45 e 50 euros por persoa, xa, bueno, pois incluindo a animación musical e a cena con un par de mariscos e unha carne. E, bueno, a xente pois anímase bastante. Este ano, xa che digo, a principios de novembro, empezamos xa a coller reservas para a data do 13, e foi unha data que rápido se completou. A do 20, pois parece que este ano vai un pouquiño máis preguiceira. Aínda que agarda que cedo se queden sen sitio, unha das máximas que se seguen ano a ano é contar cun marisco mínimo no menú de Nadal. Marisco nunca falta, o que pasa que, bueno, temos esta climatología que, bueno, ben bo cando ven, e ben, pois así un pouquiño máis revolto pois cando lle apetece. Entonces, bueno, o tema de bivalvos ahora mismo, a ver si en breve empezan a abrir un pouquiño máis as parcelas, porque estuvemos estos meses de atrás ca marea vermella, e, bueno, se non, pois tirar de langostino argentino, tirar de outro tipo de mariscos de importación, pero a xente o marisco que non lle falte na súa celebración de Nadal. Tamén contan con orzamentos variados para intentar adaptar as propostas a todos os petos. Hai quen, pois unha mesa de 4 ou de 6 ou de 8 persoas que, bueno, ao ser así pouquiños, pois importalle menos, digamos, invertir un pouquiño máis de presupuesto, non, no menú, na cea, pero, bueno, a inmensa maioría son xente de, pois, amigos, peñas que se xuntan, non son tanto empresas, que cada un paga o seu prato. Entonces aí, bueno, pois non é que miren, como se decía antigamente, a peseta, non? O céntimo. Pero, bueno, se poden comer e pasalo ben e ter unha xornada de disfrute navideño por 50 euros, non van a gastar 60, iso témolo claro. Nos 50 euros ou nos 40 ou no menú que cada un escolla, sea de máis ou de menos cartos, o que non pode faltar é a calidad. No referente aos prezos, pouca modificación hai con respecto aos do pasado ano. Somos conscientes que é unha data na que a xente pois fai un pequeno esforzo económico para poder salir, e non, pois eso, queren pasalo ben, que non lle falte comida, que haxa de calidade na mesa e abundancia, e despois un pouquiño de bailoteo, e, bueno, eso é o que lle podemos ofrecer con garantías de que sala ben. Aínda quedan ocos para reservar na restauración da comarca para as ceas de Nadal, pero cada vez son máis os locais que están a colgar o cartel de cheo.